Que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro noutro día de conmoción en Compostela tras a morte da pequena Asunta Basterra e a detención e imputación dos seus pais, a abogada Charo Porto e o xornalista Alfonso Basterra por homicidio. Por aí toca, por desgraza, non queda outra abrir a tertulia de hoxe, pero hai outras cuestións das que queremos falar. Unha, por exemplo, en clave local, a citación como imputados de 22 cargos de Adif, a entidade ou ente que xestiona as infraestructuras ferroviarias en relación co accidente de Angrois. Entre eses imputados figuran os últimos 3 presidentes de Adif. Ademais, hoxe tivemos sesión de control ao goberno no Parlamento galego, non houbo puñadas nos escanos, afortunadamente, pero sí bastante tensión mentre se falaba dos incendios forestais. Desta volta, o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e a vicevoceira de AGE, Yolanda Díaz, acusáronse mutuamente de ignorancia en relación ca política forestal. Falaremos, por suposto, como pasa moitos mércores, cada vez que hai pleno no Parlamento, de como está o panorama político galego, tamén dese anuncio do debate do Estado de Autonomía para o mes que ven, para o mes de outubro, dese chamamento de Feijóo á rexeneración democrática, de todas esas cuestións. Está tamén o tema da saúde do rei, das funcións que debe desempeñar o príncipe de Asturias. Dicía o presidente Rajoy nas últimas horas que non está nos plans do goberno pois acometer de algún modo ese debate sobre o papel que debe ter o herdeiro da coroa. Hoxe están connosco a mesa do Faladoiro a catedrática de Historia Marta Álvarez. Que tal, Marta? Hola, que tal? Un día máis. Moitas gracias. O sindicalista Xa María Castro. Que tal, Xa María? Benvido tamén. E o xornalista Moncho Paz. Hola, Moncho. Benvido. Un placer, como sempre. Bueno, dicía eu que son días de conmoción en Compostela. Estamos todos realmente en estado de shock, non? Moi pendentes das investigacións sobre a morte da pequena Asunta Basterra, moi impactados polo que se vai coñecendo sobre o caso. Nas últimas horas, pois, a detención e imputación dos seus pais, Charo Porto e Alfonso Basterra, e sei que vos pido moito, sei que non apetece falar de isto, pero sí que me gustaría, bueno, que nos trasladarades as vosas sensacións, non, sobre este asunto que de novo, por desgraza, nos volve por na primeira plana informativa e de novo na crónica negra, non? Na crónica de sucesos. Por empezar polo xornalista que teño na mesa, non sei, Moncho, ti como estás vivindo todo este caso que nos ten a todos pois así tan conmocionados? Bueno, imagino que como a maioría dos cidadáns de Compostela, non? Que pasamos dunha situación inicial de alarma social a outra de conmoción por tratarse tamén da filla dunha parella moi coñecida na cidade, dunha nena que extraordinaria, moi intelixente e con inquedanzas. Quizáis o máis importante, eu penso, desta situación é que se deixe traballar a xustiza para que aqueles indicios e probas que vayan saindo pois sexan convenientemente tratadas desde o punto de vista judicial, é dicir, tratando de que ao mesmo tempo non se fagan xuizos paralelos, porque eso é unha situación moi dada a que de feito sabedes todos os que estamos aquí que aconteceron en outras situacións e incluso pois houve unha situación como o caso de Rocío Bánicov que finalmente deu, bueno, pegou un xiro importantísimo. É o que ven sempre á cabeza, non? Cando falamos disto, non? Dolores Vázquez, non? Entón, aquí, é dicir, por unha banda, como xornalista, que ti ben apuntabas, pois apelar á ética, a deontoloxía e a profesionalidade, non caer, importantísimo, en tratamento sensacionalista, nin de amarillismo, e informar sí, porque toda a sociedade ten dereito a estar informada, e máxime dunha situación como esta en concreto, que xenerou esta alarma e esta conmoción social. É dicir, a xente ten dereito a estar informada e a xente necesita estar informada, porque Compostela necesita saber que pasou, non? Por suposto, e ademais, calquera noticia que influya negativamente afecta tamén a propia cidade. É dicir, estamos lamentablemente pois, nos últimos meses asistindo a unha serie de novas que de algún xeito, bueno, claramente afectan a imaxe da cidade e a súa percepción exterior. Marta, Xa María, as vosas sensacións, imagino que en liñas similares hace Moncho, non? Sí, bueno, a verdade é que eu le di clase a la madre de la niña en el Rosalía. Lógicamente la conozco mucho, incluso fui alumna de la madre de esa niña, me dio clase de arte en la facultad, y conocía también mucho a su marido, es decir, que fue realmente una impresión, un asombro, un
un no entender nada, la verdad, en el momento cuando empezaron a decirse cosas de que había pasado, etcétera. Pero yo incidiría en eso, es decir, necesitamos información, pero también tenemos que ser muy cuidadosos con los bulos, con los rumores, con los juicios de valor, porque de momento están imputados. Entonces no están condenados. Volvemos a lo mismo. Ser imputado no es ser condenado. Entonces, no sabemos todavía qué va a pasar. Y tenemos que tener una presunción de inocencia hacia esas personas, porque hay cosas que después difícilmente se arreglan. Entonces yo pediría, pues no solo a los medios de comunicación, sino a la gente de la calle, a todos estos que tuitean por internet, etcétera, etcétera, un poco de sosiego y un poco de equilibrio, ¿no? No podemos lanzarnos pues a comentar, a criticar e incluso a inventar historias, porque yo llevo un día y medio oyendo unas historias que verdaderamente que son historias para no dormir. Entonces, yo pediría calma Marta, non? E sosiego. Creo que nos pasa aos 4, non? Que estamos na mesa, que levamos, pues, claro, dende que se coñeceu o suceso, escoitando especulacións, claro, tremendo. Cada unha máis incrível, máis disparatada que anterior, non? Claro. Entonces, esas cosas quedan ahí. Por tanto, yo pediría un poco de calma, un poco de sensatez y esperar. Esperar el trabajo de la justicia, que se está demostrando que son eficaces, que son muy competentes y que son incluso muy rápidos. Por tanto, vamos a tener calma, vamos a esperar y, bueno, una vez que las cosas sean definitivas, pues ya podremos preguntarnos qué pasó, cómo pasó, por qué pasó, etcétera. Esas preguntas clásicas de los periodistas, ¿no? Que, cuándo, cómo... sí, ¿no? ¿Por qué? ¿A dónde y por qué? O algo así. Eso. Por salientar o que dicía Marta, efectivamente, a investigación avanza, non? E iso é o que todos queremos, celeridade, non? Na actuación do xuíz instructor e da Garda Civil, dos xentes que están intervindo neste caso, o que podemos salientar como positivo, non? Que se van dando pasos, non? Pero sería pues, non ter absolutamente ningún no, porque a gente estaría tamén moi inquieta. Si non se supiera nada, si no... Digo porque nos primeiros momentos, falando polo que dicía mucho da alarma social, efectivamente había unha alarma social en Compostela, non? Xa María, a túa sensación. Indudablemente, eu cando coñecín que se descubrira o cadáver da rapaza, pois é un impacto inicial xa de por sí duro, non? Pero logo, a medida que vas coñecendo o demais, incluído a imputación do pai e da nai e a súa detención, pois te vai parecendo cada vez pois, un caso que nos conmociona realmente, porque parece que afecta pois, a persoas respetables. Eu non teño coñecemento, non os coñezo personalmente como Marta, no? Pero si recollín moitas opinións que abundan todas no mesmo, no? E por iso o impacto que te produce pois aínda é moito maior, no? E creo que aquí pois, hai que combinar pois, a necesidade indudablemente de informar, hai que informar, a xente sabe que sucedeu isto, que se están facendo investigacións, que está actuando o xuíz instructor, as forzas de orden público, pero creo que hai que combinar isto tamén con dar unha información veraz, obxectiva e sempre a presunción de inocencia, a que ten que decir se hai culpabilidade ou non é a xusticia. A xusticia ten que actuar. Ademais, afortunadamente aquí pois, entra un xuíz instructor bastante acreditado, no? E me parece que hai que deixar facer isto, no? Porque a veces hai un concepto bastante deformado do que é a democracia. A democracia para as propias persoas pois, significa tamén uns determinados límites. Por que? Porque a liberdade nosa o que non pode é ir contra a liberdade dos demais. Por lo tanto, a democracia é algo que nos autorregula e que, aparte de exercer a liberdade individual, pois é un respeto pois, cara aos demais e cara ao conxunto da sociedade. Falando do tratamento nos medios de comunicación, Moncho pedía profesionalidade, Marta pedía sosego. O que pasa é que o que se leva é o sensacionalismo, non? E iso sabémolo todos, non? Quizáis, non sei se vos parece que fora
non aquí, porque aquí non se está producindo en Santiago, mesmo en Galicia, os medios nosos máis próximos, pero o mellor dende fora, non sei se vos parece que se pode dar ou se lle está dando un tratamento pouco sensato, buscando o titular fácil. Eu nos medios galegos vexo un tratamento adecuado. Non así podemos dicir ao mesmo de determinados programas de televisión que son dados despois a sacar e a afondar en determinadas situacións escabrosas e buscar un pouco o morbo e todo iso, non? Pues, onte algunha cadea de proxección estatal pues, daba un espazo bastante importante da súa programación a este suceso. Entón, aí sí que hai unha diferencia, e percíbese claramente unha diferencia no tratamento informativo, non? Entre os medios, sobre todo os escritos, bueno, en Galicia en xeral, os escritos e os visuais, creo que o tratamento está sendo adecuado, sobre todo porque contribúen a informar a sociedade dunha preocupación, dunha alarma que mencionamos antes, dunha conmoción social, dunha situación onde o público demanda esa información. Para min hai un pouco esa dicotomía, non? Estamos vendo precisamente imaxes do rexistro da vivenda de Montouto, propiedade de Charo Porto. Segundo se nos di, se atopáronse evidencias ou indicios nese rexistro, iremos coñecendo máis datos, pero a expectación era máxima, non? A expectación era máxima. Estaban nese momento nese rexistro tanto o pai como a nai de Asunta Basterra, se poden ver de feito nas imaxes, de lonxe, porque había bastante distancia, pero sí que se lles podía ver. Bueno, en relación o que di Moncho sobre o tratamento nos medios de comunicación, non sei se María ou Marta queredes facer algunha... Bueno, yo estoy de acuerdo totalmente. Es decir, a mí me parece que los medios gallegos lo han tratado bien, o sea, con delicadeza, con mesura. Ahora, algunas cadenas que ya sabemos que son especialistas en buscar el morbo, en ahondar en todo lo peor de la naturaleza humana, pues vienen a buscar eso, es decir, a buscar el sensacionalismo, a hacer no prensa, sino televisión amarillista. Y bueno, esa gente fue a la que me parece que en el funeral tuvieron que oír pues algunas cosas por parte de la gente presente en el funeral que no estaba de acuerdo que en aquellos momentos fuesen allí a hacer ese tipo de programa, ¿no? É un debate complicado este, non? Ahora Sí, onde chega pero o bueno, dereito á información... Sí, pero una cosa es el derecho a la información y otra cosa es el derecho a hacer sangre con la información. Estamos vendo... e outro tratamento. Exactamente. Estamos vendo precisamente imaxes dese funeral que se celebraba onte, a igrexa ateigada de xente, que quixo darlle o seu adeus á pequena. A ver, María. Sí, eu creo que nun funeral nunca debe utilizarse estos métodos nin aí nin en ningún lado, pero menos que nada. Eu creo que é unha falta de respeto, porque se realmente ao funeral pois é un acto de solidaridade, de lembranza da rapaza de Asunta, pois fraco favor se fai organizando escenas dese tipo, non? E claro, o que pasa é que con isto unhas cousas se alimentan a outras, non? Na medida en que haya líos como este no funeral, pois dá pet a que estas cadeas que mencionábades, que sensacionalistas, amarelistas, pois xa teñen material para poñer e a súa vez pois que aparezca isto nas cadenas, sobre todo na televisión, que ten un gran impacto, pois claro, incide en que logo pois o público, o personal, pois anime a actuar desta forma, sí. Evidentemente. Temos que falar de máis cousas, pero unha última cuestión que me gustaría destacar en relación con este asunto é a das filtracións, non? Porque sempre sorprende, non? Que coñezamos a través dos medios de comunicación pois o que declara tal ou, neste caso, pois falamos da nai de Asunta Basterra, pero temos exemplos todos os que iramos, non? Coñecemos, entre aspas, o que se dixo, non? Estas cousas sempre sorprenden, non?
Non é culpa do xornalista, obviamente, Home, porque claro, ao xornalista lle chega todo eso, o non? xornalista ten que Pero de averiguar. algún lado sae, Pero é non? un pouco sorprendente neste país, estamos declara o xuiz declara o secreto de sumario. E a la media hora ya nos enteramos todos de lo que dice ese sumario. Bueno, aí algo falla, ¿no? Sí, o peor ademais que isto non é que pase unha vez ou Bueno, dúas no, ou tres, é que permanentemente. pasa con carácter generalizado. Claro. Eu penso que debía haber algún método para poder El imputado a lo mejor aún no corregir sabe esto. de qué se le está acusando. Y resulta que en los medios ya aparece que en el sumario dice que tal, que cual. Bueno, a mí me parece una falta de seriedad. A mí me parece que los jueces tenían que tener ahí, pues no sé, más mano dura, porque si eso se filtra, alguien lo filtra. Entonces, bueno, yo comprendo que no es fácil a veces, ahora con todas las nuevas tecnologías, pero tendrían que hacer un esfuerzo para decir, no, este sumario, si es secreto, es secreto. A ver, Moncho. Pero bueno. A ver, as filtracións, estamos nun tema que non é nada novo, que xa ven de atrás, de feito, quizáis o primeiro caso, o caso máis coñecido de filtracións á prensa foi o caso Watergate, cando o asalto á sede do Partido Demócrata en Estados Unidos que rematou co procesamento e caída de Nixon. O das filtracións é unha cousa que non é nova. A diferencia entre un medio serio e tamén a capacidade do xornalista e do propio medio é pois un pouco xestionar esas filtracións, xestionar esa información, facer en determinados casos un adecuado labor de contraste que moitas veces falta. Eso vese, como tamén se aprecia en algúns medios, a tendencia ao corta-pega, cando recibes pois, unha nota de prensa e a mellor non faz ese necesario labor de contraste. Non? Pois, podemos dicir o mesmo tema das filtracións, é dicir, xestionalo de tal maneira coordinada entre o xornalista e o medio, para que esa información sexa unha información seria e rigurosa. Bueno, Moncho xa dá por feito que non se pode rematar cas filtracións, No. Conste que eu tamén estou de acordo co que di Moncho, o periodismo de investigación é tan importante que moitas veces, pois a través de xornalistas, pois se averiguaron cousas que senón non nos enteraríamos e afortunadamente nos enteramos gracias a eso, como pode ser este caso que mencionaba Moncho. Bueno, pois se vos parece, imos seguir, porque hai máis cousas das que falar, e o faladoiro ten que continuar. Seguimos en clave judicial, seguimos en Compostela, falando neste caso da investigación sobre o accidente de Angrois, no que faleceron 79 persoas, 150 resultaron feridas. Outro mazazo que recibimos este ano, que por suposto non esquecemos. A semana pasada declararon, como sabedes, como imputados 5 cargos de seguridade de Adif, a entidade que xestiona as infraestructuras ferroviarias, e agora o xuiz Luís Aláez, como xa anunciara, cita a declarar tamén como imputados a outros 22 cargos deste ente, entre eles os seus 3 últimos presidentes. O xuiz dice que os imputados tiveron unha grave falta de dilixencia por autorizar e manter o sistema de seguridade ASFA e non o ERTMS, que é complicado de dicir, pero que supuxo perder en seguridade, non? Apunta Aláez. Sabendo que non sodes xuristas, sí me gustaría que me dixerades como vedes o proceso. Credes que está sendo tan exhaustivo como debe ser o xuiz Aláez, e que vos parecen manifestacións que escoitamos en días pasados, como por exemplo por boca de Beiras, que Renfe e Adif estaban obstruindo o labor do xuiz? Vos que sensación tedes? A ver, Marta, bueno, o que queira. Vamos a ver, a mí, la verdad, sinceramente, me parece una desmesura. Dejando bien claro que, bueno, lo que diga el juez hay que acatarlo, me parece una desmesura porque, vamos a ver, la señalización era, digamos, entre comillas, la que exigía la ley. Que pudiera ser mejorada, nadie lo duda. Que a lo mejor debería ser mejorada, nadie lo duda. Pero la que estaba era la que se decía que tenía que estar. Entonces yo me pregunto, vamos a ver, yo voy por una carretera conduciendo y veo una señal de 90 y me pongo a 190 o voy a 190 y veo la señal y paso de la señal y al llegar a una curva pues tengo un accidente.
¿Qué pasa? Que yo tengo que reclamar a la ministra de Fomento, al director general de carreteras, al director general de señales, no sé. O fabricante decir, do teu coche, fabricante, porque tamén lo que te sea. permite ir esa Es decir, a mí me velocidade. parece una desmesura, sinceramente. Y además a mí me gustaría señalar un tema que a veces nos olvidamos de él. Vamos a ver, estos señores, volvemos a lo mismo, son imputados, no están condenados. Es una cosa distinta. Pero esto va a durar, porque ya sabemos que la justicia va lenta, 2, 3 años o 4. Bien, a estos señores se les corta la carrera profesional. Porque yo digo, ¿quién se atreve a nombrar a una de estas personas para un cargo importante? Porque lo primero que aparecería en la prensa es fulanito, que está imputado por el tema de tal, se le nombra ahora director de no sé cuánto. Es decir, que a esa gente se le está creando un perjuicio grande. Y yo no digo que la única responsabilidad fuera del conductor, que está claro que fue, digamos, la máxima responsabilidad. Y no digo, ya digo, que no pudiera haber más señales de seguridad, etcétera, etcétera. Ahora, imputar a 20 o 20 y tantos cargos me parece una desmesura. A ver que opinades, a María e Moncho. Sí, vamos a ver. En primeiro lugar, a mí me parece que aquí había que chegar a un certo equilibrio a hora de culpabilizar. Eu teño dito isto varias veces, non? E partindo da base de que unha persona que está claro que está ben, que este imputado, pois é o maquinista. E se algo bon tuvo o maquinista, entre os outros fallos que indicios de culpabilidade que aparecen, e que recoñeceu el mesmo a súa propia culpabilidade, ao menos nas manifestacións iniciais, non? Pero eu creo que hai a outra parte de culpa, e é que quen é o organismo que responde da infraestructura da comunicación ferroviaria, eu creo que tamén ten unha responsabilidade na seguridade. E se esa responsabilidade non se cumpliu, pois indudablemente ten que aparecer aí pois alguén responsable tamén deso. Outra cousa é que nos pode parecer desmesurado o número de persoas que estén implicadas, pero creo que ese é un defecto do propio organigrama de Adif, me dá a impresión, ou igual é culpa do xuiz, non o sei, pero me dá a impresión de que non está moi claro o organigrama de Adif. E as manifestacións que tuveron algúns representantes me parece que nos indican que non hai claridade con respecto a estes temas, e que non hai claridade de cando unha persona ten unha responsabilidade e de cando esa responsabilidade queda delegada en alguén que actúa a un nivel, digamos, inferior. Porque eu estou de acordo que un ministro non ten toda a culpa do que pasa por debaixo del. Eso está claro. Pero ten que quedar claro cales son as responsabilidades del e cales quedan delegadas a outro nivel, non? E parece que iso é o que pretende o xuiz. E é verdad que nos parece exagerado, non? Pero que de alguna forma pues, habrá que chegar a decir hai esa responsabilidade por parte de Adif. Eu creo que sí. Que personas? Pois é o que habrá que buscar. Pero fíjate que la Fiscalía está en contra destas imputacións. Sí. É que a Fiscalía tamén pode non ter razón. Son demasiadas imputacións. Claro, yo creo que al final isto queda en nada. A ver, na miña opinión, aquí hai como unha responsabilidade compartida, é dicir, por unha parte a responsabilidade subxectiva do conductor do tren que, bueno, pues ten unha imprudencia e que entra a unha velocidade superior ao que estaba sinalizado. Pero tamén hai unha responsabilidade na outra banda, obxectiva, e, por lo tanto, compartida co conductor do tren, que é o doente en canto aos sistemas automáticos de frenado, as medidas técnicas e demais. Agora, de aí a imputar aos tres últimos presidentes e a unha morea de técnicos, eu creo que debería ir un poquinho máis concreto hacia o responsable inmediato, a mellor, dos sistemas de circulación, das vías, por exemplo, e tal. Pero todo isto, ao final, lévanos a outro debate máis, que é curioso, e que, ademais, prodúcese por boa parte da cidadanía, que é, estamos ante, agora que se fala tanto de duplicidades, estamos ante
un ente que é Adif, administrador de infraestructuras ferroviarias, que a súa vez depende de Renfe. Entón, nas comparecencias no Parlamento a raíz do accidente, vemos a un presidente de Renfe, a un presidente de Adif, a un vicepresidente do outro, a un xefe de gabinete, é dicir, hai duplicidades. Eu creo que eso deberíase eliminar, non? É dicir, é outro punto de reflexión, a marxe do que é o propio accidente, pero no que se refire exclusivamente ao accidente, eu creo que hai unha responsabilidade compartida. Bueno, non sei se que vos queda algo máis que apuntar. No, yo creo que precisamente por esta desmesura de culpar a tanta gente, al final va a quedar en nada. No, non creo que quede nada, é dicir, o maquinista asumiu... Bueno, no digo el maquinista, digo estos cargos de Adif. O sea, si, vamos, no lo sé, porque tampoco tengo una bola de cristal, pero veremos a ver dentro de 2 años o 3 en que queda la imputación a los altos cargos de Adif. É que é unha exageración. Claro. Sí, a mí me gustaría... Como es tan exagerado, o sea, era mucho más eficaz. Es decir, esta dirimir persona y esta persona. Sí. Dirimir responsabilidades. No, a la 26. No, a mí me gustaría duraron tanto as obras que claro, que encargouse moita xente delas. Que se especificara máis quenes son os responsables exactos de que non se estableceran as medidas de... Ti que traballaches moitos anos, exercices a función sindical. Ti sabes moi ben, podemos trasladar un pouco o debate a unha situación similar para que o público o entenda perfectamente. Por exemplo, nunha obra de construcción, é dicir, nunha obra de construcción, quen é o responsable do accidente? Pois o responsable inmediato, por exemplo, se cae un operario e non ten os EPIs, as medidas de protección adecuadas, quen é o responsable? O coordinador de seguridade e saúde da obra, e en todo caso, o seu inmediato superior, que pode ser o arquitecto, o aparellador, o que dirixe a obra, o director de obra. Pero por eso falábamos, dicía eu, dirimir responsabilidades, non imputar a tanta xente, porque ao final eso dilúese a responsabilidade. Por eso eu dicía, non sei se é que o propio Adif non ten claro o organigrama, que me parece que como mínimo non é claro a manifestar como está, ou senón, pois pode ser que o xuiz se pase, non? Ou igual é unha combinación de ambas as dúas cousas. Pode ser. Pois veremos que pasa con esas declaracións, e falaremos, por suposto, delas aquí no programa. Imos facer agora, se vos parece, unha pequena pausa, e a volta imos cambiar xa de argumento, imos falar de como están as cousas entre as forzas parlamentarias galegas, de se entenderán, de se non se entenderán, dos cambios que se aveciñan, así que nada, facemos pequeno descanso e volvemos de contado.